Desdoutra miña terra meu corazón suspira. Desde a miña soidade e con gran pesar a súa xente seu lembro. O seu cante a paixón e aínda que distante non te olvido. Con cada latexo e soño perdido acóugame seu río, erguen más os ondas a súa paisaxe sombría. Dani Pardo, bons días. Buenos días. Que tal estamos? Pues aquí estamos, encantadísimo de estar aquí outra vez. Igualmente, no mes de maio pasado charlábamos, conversábamos. Medio ano xa. Medio ano aí. Que estamos escoitando? Pois mira, estamos escoitando o meu último traballo, que é un pasodoble inédito dedicado a Galicia. Sí. Esa xente que está fora de Galicia, esa xente emigrante. É que bueno, que espero que sea tamén un éxito aquí en Radio Líder, vamos. Que Galicia canta moitas cousas, sí. Os galegos cantades a moitas cousas, pero tamén pensades moito nos galegos que estivemos ou que están ou que estarán fora. Porque o sentimento da morriña é moi galego. A morriña está aí sempre, Sobre todo cando tes, bueno, unha das miñas referencias, un dos públicos aos cades eu quero chegar, pois é precisamente ese público gallego que está fora. Sí. É dicir, esa xente emigrante, pois, bueno, date conta que en Suiza hai cerca de 40.000 personas, en Argentina hai moitísimas máis, quer dicir, bueno, en todos os países, en cada país sempre hai un galego. Hai un galego na lúa, que decía. Hai un galego na lúa, sí. Polo tanto, Dani Pardo, estiveches aquí presentando os primeiros temas, as primeiras composicións, ese xeito que ten, que soa precisamente titulaba, estou buscando por aquí, o titular que puxemos naquela entrevista era, o vou amosar, Dani Pardo, o cantante que esperta o son esquecido na verbena galega. Sí. Ese son, claro, que escoitamos isto. Galicia o son, a gaita e o tambor e a costa embravecida. Evoca a orquestra, a solista, aqueles grandes da música que fixeron na compañía dunha orquestra unha carreira. Sí. Ese é un pouco o propósito. A min espertoume ese sentimento, vamos. Ese é un pouco o que eu quero facer, sobre todo porque a verbena pura, e sobre todo porque tampouco hai. A ver, eu sempre digo, sempre hai algún que aparece, non? Para decir, pero neste caso, como, bueno, tampouco hai moito interese en ir por aí. Hoxe en día as orquestas van por outro... Que por eso digo... Van por outros derroteros, entonces ao final, pois, quedache ese camiño libre. Eu que fago é aproveitar ese camiño e toco madera de momento. Oye, pois vou facendo bastante ben as cousas, pero xa chigo, aproveito ese camiño e bueno, aí andamos. Claro, quero lembrar que Miguel Torres, mencionamos a Miguel Torres, porque a túa voz, este sentimento soa moito a eso, ese gran emblema e demais. Escoitabas de pequeno, supoño que na túa casa escoitabas este tipo de... Na miña casa sempre se escoitou a Orquesta Compostela, con Miguel Torres á cabeza. Daí ven que despois eu, pois bueno, que ir a seguir os pasos non? Os pasos de outra xente, Ana Quiro, bueno, Pucho Veda, toda esta xente, pero é eso, que ao final, pois, oi, ao final, a ver, normalmente un chaval da miña edad non escoita ese tipo de cousas, non crece con eso. Cantos anos tes, Dani? A edad de Jesucristo, 33 anos. 33 anos. Pero, claro, normalmente, oye, pois, os chavales que están na verbena ahora, pois, viviron esa etapa da Panorama, Pares de Noia, bueno, cando veñeron os grandes escenarios, que eu tamén a vivín, o sea, que eu tamén vivín esa etapa, e cando era neno iba a ver a Pares de Noia, iba a ver a Panorama, que me encantaba, pero xa chico, vivín esas dúas etapas, porque eu devo indar a verbena desde que era un bebé, desde que tiño razón de ser. Entonces, pois claro, ao final todo se queda tal, vas vendo as diferencias, pero claro, un chaval, outro tipo de chaval, por exemplo, pois hai moita xente que está entrando na verbena agora que conoce a verbena desde o 2010, 2012, 2000. Entonces, esa é a diferencia. Claro.
Ti emprendes unha carreira en solitario, sí. actuacións en solitario, sí. Utilizas o formato, pois eso, música pregrabada con voz sí, sí, sí. En directo. Sí. Queres seguir aumentando? Queres ser unha orquestra? Estás ben no formato, bueno, de momento me encontro todo o que complica e gasto de momento meterse adiante. De momento me encontro moi cómodo neste formato, sabes por qué? Porque hoxe en día cada vez é máis difícil nas aldeas contratar unha orquesta en directo. Moi complicado, cada vez se poñen máis difícil, moitos papeles, moitos pagos. Quer dizer, ao final hoxe en día o que vai predominar dentro de, bueno, xa predomina, van ser esos formatos pequenos, sabes? Porque para as comisións de festas é moito máis sencillo contratar a un dúo, a un solista ou a un trío, por exemplo, que non unha orquesta grande, sí. sabes? Entonces, é buscar un oco dentro de todo iso, ¿no? Ya hai que ter en conta tamén que vamos a ver que hoxe en día as aldeas van a menos, van a moitísimo menos. Entonces, ao final, pois tes que ir a formatos moito máis pequenos. E claro, a raíz deso, pois imagínate, dunha orquesta igual che salen 3 ou 4 dúos. Claro. Pero claro, eu vexo que non paras. Eu sigo-te nas redes. Sí, eu intento. Cando non estás en un lado, estás noutro. Claro. E cando non estás noutro, estás na colá. É que hai que mover, como dicen, hai que mover el cudo, senón non haces nada, sabes? Moveste ti mesmo, eres o teu representante, estás en alguna A ver, eu axencia? traballo con varios. Traballo con varios, e despois movo meu porque me teño que mover. Claro. Sabes? Pero eu traballo con varios, les mando uns saludos daqui a xente que me dá traballo, e os que non me dan traballo tamén les mando uns saludos daqui. Exactamente. Bueno, pero o mundo da orquesta, esa orquesta pois eso, que foi mudando todo. Sí. O sea, nesta vida vai mudando todo, hai que irse adaptando e demais, pero ti queres collerse esa parte, ese recuncho, sí. E tamén decías que che gustaría moito iniciar un periplo de contacto e de cantar a esa xente que está fora, que outros artistas o fixeron e o fan. Claro, sí. Lucía Pérez, Sabela, sí. son moitos, bueno, uns cantos os artistas que teñen a súa carreira aquí, pero que de feito, Lucía Pérez creo que estuvo en Sudamérica este verano, estuvo en Buenos Aires, ¿no? En Buenos Aires, estuvo en Uruguai, creo, en Chile, me parece. Gustaríache tamén levar esa... Totalmente. Creo que é un mercado moi interesante. Mira, queres que non, este tipo de música vais a valorarse moito máis a di que aquí. Sabes, quer decir, un cantante gallego vas a di, oye, que faga eso, encima que sea inédito, que sea novo, pois se van a valorar moito máis que aquí. A ver, que aquí tamén xo adoran, vale? Pero non ten nada que ver unha cousa que outra. De quen é a composición? Pois é de Félix Cedeiro, do meu compositor de Pontareas, que lle mando un saludo desde aquí. E esa chivo, verdad, que me gustou moito, me propuxo el, porque eu era algo que non tiña así previsto de momento. Sí. E xurdiu, é verdad que é un tema. Tu imagina tú que é chegar a unha festa, porque eso é o bonito, non? Eso é o bonito de facer, pois, un pouco que estar facendo, reconocendo o riesgo que ten, non? Imagínate chegar a unha festa que fades cunha persona e que chega, oye, por favor, canto non se pasou todo de que escoitamos, bueno, en distintas emisoras. Pois eso é o bonito, eso é o que che chega, sabes? E o que che anima a seguir adiante. Claro, toda chea de vida. Todo me fai lembrar onde ali eu vivía. Deixei meu corazón e ali hei de volver algún día. Con cada latexo e soño perdido, acógame seu río, erguen más os sonas a súa paisaxe sombría. Sacho dixen outro día, eu son moi fan teu. Pois moitas gracias por a parte que me toca. Porque esa parte de coller a verbena, porque Galicia é verbena, sí. Galicia é moitas cousas, pero sí. Galicia é verbena. Sí, totalmente. Pode haber verbenas en Extremadura, pero a verbena é galega. E isto é ir a raíz. Mira, antes falaba na anterior entrevista con Gaber Ibrahim, falaba do importante que é coidar
a raíz, o que somos, tanto a nivel de familia como de raíces culturais. Sí. E ti estás abrazando iso, vas a raíz da verbena. Si, vou a raíz, vou un pouco a raíz da cultura, non? Conservar un pouco a cultura. Pois ver, eu é o que che dixen, bueno, aquí hai moitos artistas en Galicia, colle, que tratan de manter esa cultura con ritmos, digamos, máis modernos, máis adecuados para a xente joven, quer decir. Pero a ver, decían que realmente o que é o manter a raíz, pois eu vou por ese camiño, non? Vamos, que o pasodoble non morreu. Nin o pasodoble, nin a canción galega, nin nada, nin o que veña. Non morreu. Non morreu, ou intentamos que non morra. Intentamos que non morra. Que podería ocurrir? E ocurrirá seguramente. Se todos nos vamos a ese lado máis show, máis... E ocurrirá seguramente, porque, a ver, realmente é o que che digo eu. O meu caso é, digamos, como unha especie de excepción dentro na norma, porque eu crecín con eso, non? Pero chico, virán outros estilos, virán outras formas de expresarse, quer dicir, eu ao fin e ao cabo defendo, quer dicir, cada un ten a súa forma de expresarse, eu por exemplo, teño a miña, e xa che digo, quer dicir, mentras poda, o meu corpo me responde, mentras... Dani, vas collendo fama, falamos de recantos, sí. Falamos de hai 2 anos, bueno, ou máis, non? Na televisión de Galicia, no Na programa Regante. televisión de Galicia, a ver, fixen máis como indo como artista invitado, sí. Que foi cando me cambiou a vida por completo. A difusión, non? Que dá a ese difusión, tipo de plataforma. A difusión que che dá eso, pero despois, xa chigo, cando máis me cambiou a vida foi a raíz daquela actuación presentando a miña aldea no programa de Duar, máis que en recantos. Pois, bueno, en recantos foi o que xixen daquela que non o soupen aproveitar o suficiente, e xa che digo, a raíz deso, pois, devo sin parar estos anos, case 3 anos. Que bueno, son moi fan de Dani Pardo. Pois moitísimas gracias. Gústame moito ese... Non sei, hai algo que me conecta, hai discos vinilos da miña familia, do meu pai, de Miguel Torres, da Orquesta Compostela. Entón, lévame tamén un pouco aí, claro, non? Sí, que ao final, a raíces, o que estamos falando, de ir aí a ese contacto. 2026, que? Por 2026 vai ser un ano que, por non cal, vou seguir sacando temas, intentar sacar os que poda, porque, bueno, queres que non, eu arranco de cero, entendes? Quer dizer, eu estou apostando moi fuerte e, a ver, de momento o público que me conoce me responde, sabes? Pero é un ano no cal, oye, pois vou seguir tirando, non descuido moderno, porque, bueno, creo que sería un error descuidar esa parte de bachata, salsa, todo eso, tal, pero o meu fuerte, o meu núcleo é esa parte gallega, esa parte de, oye, pues, de seguir por esa línea. E de feito xa está grabado o sexto, entonces o sexto tema. Xa está? Claro. Entonces, é que así, hai que seguir. E bueno, pues entremos de aquí, cando salga. É un camiño o da arte en si mesmo, sí. O da música, sempre que veñen por aquí, incluso artistas consagrados. Eu falaba aquí con Javi Maneiro, que acaba de anunciar hai pouco tempo que deixa Heredeiros da Cruz, e viña a presentar precisamente o seu proxecto solitario, e dicía que durante 30 anos de Heredeiros da Cruz, con todo que soaron, vimos, non poido vivir só de Heredeiros da Cruz. Claro. Por lo tanto, é complicado. É difícil. É un mundo, eu non digo que outros mundos non sexan tamén complicados de sacar adiante. É difícil porque tens que sacrificar moitas cousas. Tens que sacrificar igual cousas que igual na tua vida que igual che enchen máis, pero entendes, ao final é un sacrificio que te deba a, entendes, os inicios, me imagino que no teu caso foi exactamente igual, cando empezaste aquí con radio, hai que batallar, con Radio Líder, é así, hai que batallar. Entonces, onde te ves dentro de 15 anos, 20 anos? Non sei. Onde che gustaría, a nivel profesional, a nivel artístico, haber tocado aquí, haber participado alá? Non sei, eu cada poda... Cales son eses soños que ten Dani Pardo a día de hoxe, non sei, mirando o horizonte? Eu, a nivel de música, espero poder seguir vivindo dedo. A medio plazo,
ojalá poda facer esa gira, quer dicir, porque eu ando movendo fíos para ir a Suiza, para ir a Liechtenstein, para ir a... É un proxecto agora a medio quer dicir, a medio plazo, porque xa chego, porque teño xente, oye, pois que está... Me veixo cantando e esa xente porque... Pegas moito, que se soe dicir así, pega moito que faz co sentimento que hai cando estás fora, exactamente, porque hai moito sentimento, non digo que outros estilos claro, non peguen, pero o teu pega, totalmente, emociona, totalmente. O que acabas de dicir, se valora aquí, gusta un paso doble, que, bailar, sí, claro. pero cando estás fora, cando estás fora cambia radical, amigo. Cambia radicalmente. Non vou pedir que cantes. Non vou pedir, porque sei que estás aí medio tocado. No, tocado non estou, hombre. O que pasa que, a ver, son as 11:15 da mañá, 11:30, non? Son as 11:44. Non son horas de cantar. Bueno, a sesión Bermusi. Na sesión Bermusi. Pero de momento non estamos en sesión Bermusi. Dani, que che vaya moi ben. Muchísimas gracias. Que anda tocando moitas portas e sempre que toques a porta deste medio sempre buscaremos un oco. Hoxe temos unha mañá movida, pero fixemos un oco como debe ser para que estés aquí, porque hai que apoiar e arroupar e se sirve que unha, dúas, tres ointes pois coñezan a Dani Pardo e empecen a seguirte, pois penso que temos que sumar. Escoitamos o tema enteiro para despedirnos. Sí, claro. Veña, vai, pois escoitamos o tema enteiro. Toda chea de vida, unha canción que fala precisamente dese contacto que hai con eses trozos de Galicia que están fora de Galicia. Exactamente. E que o fan as comunidades galegas. Algo máis que engadir? Algunha cousa que anunciar? Por nada máis. Por nada máis, muchísimas gracias a todos os oyentes de Radio Líder. Gracias a Álvaro por permitirme acceder a este medio de comunicación. Nada, pois calquera que me queira seguir, aí me buscáis nas redes sociales por Dani Pardo. Vale. Aí estamos po que... Hai que falar, mandamos un saludo a Marcos e a toda a xente de Verbena FM. Supoño que ali sonarás cada 10 minutos, ¿no? Sí. Mando un saludo... Marcos, como non poñas a Dani Pardo todo este Nadal, cada 15 minutos... Te mato, Él como artista, mandolle... Bueno, unha emisora musical que pon todo música. Sí, mandolle un saludo a Suso Seoca, xa que estamos, mandolle un saludo aí a todos os amigos que teño por aí. Tes amiguetes. A verdade que sí. A verdade que apostan moito por min e bueno, ojalá outros medios de comunicación apostaran o mismo de fuerte. Queda dito. Toda chea de vida, Dani Pardo xe con nós, síganos nas redes sociais, síganos, se ven un cartel que poña gran festa en non sei onde, Dani Pardo, hai festa e alegría, hai sentimento, e hai esa verbena con esencia galega que é a que desprenden temas como este. Gracias, Dani. Moitas gracias a ti.